Portugal, Grecia, Irlanda e España unidas pola reivindicación das posibilidades dos discapacitados. Galicia está a ser durante esta semana a anfitrioa dun intercambio internacional no que mozos de distintas entidades están a abordar a discriminación que sofren as persoas discapacitadas. O que se trata é de crear espacios, experiencias, donde distintas persoas que teñen menos oportunidades, teñan ou non teñan discapacidade, poidan participar. Este programa de convivencia nace co obxectivo de concienciar e sensibilizar a xuventude con poucas oportunidades para involucrar o resto da sociedade na abordaxe da discriminación das persoas discapacitadas, especialmente das mozas con discapacidade que sofren unha dobre exclusión pola súa condición de xénero. O trasfondo deste proxecto é o poder en igualdade, como ben dixen, e o que tratamos é de tanto a igualdade de dereitos co resto das persoas, teñan ou non teñan discapacidade, e a igualdade en cuanto a género. Entre as actividades que se están a desenvolver no marco deste intercambio atópanse foros de debate, obradoiros ou visitas. Nas naves da empresa Hornos La Mastelle, os mozos deste proxecto puideron ver como persoas con discapacidade elaboran tortas e empanadas. Aquí facemos desde preparamos a masa, preparamos o que nos chamamos o pisto, que é o relleno das empanadas, e damoslle o cerrao final, o sea, que nos tratamos as empanadas hasta o final. Do que se trata é de, polo menos, facilitarlle o traballo dentro da súa discapacidade, o sea, o que sempre tratamos é de non aumentar a discapacidade ou perjudicala. Entón, se unha persona non pode coller pesos, nunca irá asignada a un posto de traballo onde teña que coller pesos por moi pequenos que sean. Hornos La Mastelle nazou como centro especial de emprego que combina o compromiso social coa rentabilidade produtiva. Xa cando se montaron os primeiros centros especiales de empleo, a Confederación Galega de Minusválidos optou por montar os seus propios centros de traballo dada a dificultad de insertar as persoas no traballo ordinario. Continuamos con esa idea a maiores cando unha persoa empeza a traballar é moito máis fácil que a posterior encontre un traballo pois non nun centro especial de empleo senón nunha empresa ordinaria. Agora, a implicación social desta empresa é unha das súas principais características, xerando emprego e formando as persoas discapacitadas para o seu desenvolvemento laboral. Eles levan un proceso de aprendizaxe, quizás lle leva un pouquiño máis que unha persona que podamos chamar capacitada, pero unha vez que aprenden o seu posto de traballo, sin problema ningún. Son tan capacitados como calquera outro. É un traballo lineal, que realmente é moito máis fácil de controlar, danos a posibilidade de adaptar persoal que sería complicado adaptar en outros lugares ou en outros traballos. En un contexto de crise, lograr un aumento do emprego, canto máis para este colectivo, é sempre moi loable. A idea de poder crecer como empresa, unido a poder crecer aumentando puestos de traballo hoxe en día, é unha satisfacción moi importante. A loita pola integración e pola non discriminación das persoas discapacitadas é unha das cuestións que se está a traballar no intercambio Poder en Igualdade. E non se podía facer dun xeito máis produtivo que a través do encontro entre persoas de tan variados lugares. Nos basamos o que é o procedimento de aprendizaxe experimental, donde se traballan a través de dinámicas de grupo, dinámicas de presentación, dinámicas de cohesión de grupo e dinámicas de traballo en equipo, un pouco para ir traballando que é a evolución do grupo desde que chegan hasta que se van. E a multiculturalidade é un dos maiores atractivos para os participantes deste proxecto. As culturas de todos os países que viñeron. Elena forma parte da Asociación Aixiña confederada en Kogami. Ela non dubidou en participar neste intercambio cando soubo da súa existencia. Me llamaron y me propusieron el intercambio y dije que sí. Fuimos al planetario, Acuario, fizemos
un taller de igualdade. E, por suposto, disfrutou moito da visita aos Hornos La Mastelle. Como fan as empanadas, me interesou todo. A entidade organizadora do encontro, COGAMI, é a confederación que agrupa as asociacións de persoas discapacitadas de Galicia. COGAMI o que está buscando é a plena integración das persoas con discapacidade, a plena participación en todas as actividades e que poidan disfrutar dos dereitos que teñen todas as persoas en general. Actividades de todo tipo, fisioterapia, bocia, taller de logopedia, de musicoterapia. O que temos servicios, distintos servicios, como de intermediación laboral, que é tan importante, que as persoas con discapacidade poidan estar integradas laboralmente, poidan ter o seu posto de traballo, e traballamos tamén en temas de accesibilidade, información e asesoramento a nivel general e fortalecemento do movimento asociativo. E os Hornos La Mastelle é outra das iniciativas desta confederación, a través das cales as persoas discapacitadas poden desenvolver as súas capacidades e demostrar a súa utilidade na sociedade. Eles síntense, pois, como se pode dicir, persoas normales. Téñense que levantar todas as mañáns para ir a traballar, teñen que cumplir uns horarios, unhas obligacións, unhas normas, relaciónanse con outras persoas. Para conocernos todos, hicimos un juego. Se están interrelacionando estupendamente, tuvamos moi boa acollida e seguramente co resto dos días seremos ben acollidos e podrán participar e disfrutar de Galicia.